Que está a acontecer no monte veciñal e man común de Lomba do Corgo? Neste monte da comunidade de Montes da parroquia de Agraña, no concello de Xunqueira de Ambía, en Ourense, unha parcela arborada con especies de Pinus uquercus, piñeiros e carballos, e matogueiras como uces, carqueixas, toxos, queirugas, centos, silvas, abugueiros, anguiños, carpazas, entre outros, permitía unha cuberta vegetal do 100%, foi arrasada. Este mancomunado, conveniado coa Xunta de Galicia, o que significa que o responsable da xestión é a mesma Xunta, sufriu unha tala matarrasa, isto é, tallouse polo pé todas as árbores. Non só se retirou toda a cuberta vegetal, tamén o chan vegetal e o solo mineral ata os primeiros 4 metros de profundidade, cambiando na práctica o uso do solo forestal a mineiro, empregando para isto maquinaria pesada e camións de gran tonelaxe que usan os camiños forestais e as estradas locais da zona para o transporte destes materiais. O impacto medioambiental e paisaxístico producido por esta acción sobre o monte Lomba do Corgo é irreversible, con un impacto visible dende varios kilómetros a redonda, e ademais, polo que se pode observar a simple vista, non parece que se estea a tomar ningunha medida que amorteza a agresividade da actuación. Non consta que este aproveitamento madereiro de terra vegetal e de solo mineral fose sometido a ningunha avaliación ambiental tal e como é perceptivo. Isto motiva que o 13 de agosto de 2024 se presentase por parte de varias asociacións ambientalistas, como Amiga das Árbores, Amigas da Terra, entre outras, escritos de denuncia ante Soprona, a Consellería de Medio Ambiente, a Consellería de Medio Rural e na sección de Minas da Consellería de Economía, Industria e Innovación, no que se comunica a tala e a retirada de material vegetal e mineral e o cambio de uso do solo, de forestal a aproveitamento mineiro. O Servizo de Patrimonio Natural da Xunta de Galicia responde e ven a dicir que esta actuación ten os permisos e autorizacións oportunas, concedidas polos diversos organismos con competencias en aproveitamentos madeireiros, é dicir, Servizo de Montes, Concello de Xunqueira de Ambía, Deputación de Ourense e o Servicio de Patrimonio Natural. Estas actuacións encádranse no proxecto de aproveitamento de terras en préstamo para emprego como recheo na obra pública denominada Urbanización do Polígono 2 do Parque Empresarial de Xinzo de Limia. Ante isto, elévase escrito á Fiscalía solicitando que se comproben e investiguen os feitos arriba mencionados, así como o estudo da calidade dos informes presentados polos diferentes actores, xa que dende o noso punto de vista non é aceptable o estrago dun ecosistema forestal para ser empregado como material inerte de recheo dunha obra pública. Solicítase tamén á Fiscalía que valore a paralización cautelar deste proxecto, así como se nos informe sobre as actuacións e sobre o tipo de infraccións e sancións impostas aos responsables, consecuencias ambientais e medidas correctoras, así como a obriga de reposición medioambiental e paisaxística da zona ao seu estado orixinario, coa conseguinte restauración da zona e recuperación do ecosistema afectado. Así mesmo, nos sexan remitidas as copias das autorizacións pertinentes.